Cambiamos de balón, collemos o balón oval para falar de ligas que continúan comezando, como é o caso da Liga Autonómica de Rugby. Ali o Rugby Ferrol tivo pasado fin de semana actividade en dúas categorías, en cadetes e en absolutos. Cara e cruz para os nosos, victoria para os máis pequenos, derrota para os maiores nunha mañá de domingo intensa de rugby nas pistas da Malata. A atención de todos os amantes do rugby está posta no Campeonato do Mundo de Nova Zelanda, concretamente na final deste domingo. Pero máis preto de nós temos a outro nivel os nosos intereses co deporte do balón oval. Dende logo que non foi esta unha pretempada na que o Clube Rugby Ferrol quedase parado. A cidade foi subsede dun europeo feminino, disputouse o tradicional torneo de veteráns da entidade e os nosos xogadores adaptáronse ao que marcaba o calendario, practicando o rugby praia. Todo ata iniciar de novo o traballo no céspede, que este domingo tivo o primeiro test serio, e que comezou a Liga Galega en dúas categorías para os nosos, en cadetes e en absolutos. Como balance, unha de cal e outra de area. O triunfo para os máis pequenos, que superaron os ingleses de Vilagarcía por 2 puntos. A derrota para os maiores, que tiñan un duelo complicado ante o campus ourense, co que caeron con certa claridade. O rugby de Liga regresou ás pistas da Malata e o fixo cun novo ano marcado pola ilusión que teñen os departamentais en todas as súas franxas de idade. Arrancamos o repaso polo equipo sénior. Recibiron a un ourense que mostrou o que se agardaba, que era un oso duro de roer. De feito, os das Burgas son os actuais campións desta Liga Galega. O encontro tivo uns intres iniciais bastante igualados, coas imprecisións lóxicas dun debut, no que os equipos evidenciaron que quedan cousas por pulir e traballo por diante que facer. Pero segundo pasaron os minutos, o dominio visitante foise plasmando no céspede e no marcador. Tomaron a dianteira con 3 ensaios fronte a un Rugby Ferrol que non lle perdía a cara ao partido. Tras o tempo de descanso non variou demasiado o guión. O campus ourense non quería dar a opción aos nosos de entrar no partido, mentres os departamentais loitaban por sacar algo de proveito do seu xogo de dianteira. Os ensaios caeron do lado visitante, pero Ferrol obtivo o premio buscado e puido posar o balón na zona de ensaio. O remate do choque, ese 8-47, que indica a superioridade visitante co que os ferroláns tamén caeran o ano pasado. Toca seguir mellorando para vencer en partidos máis asequibles nunha primeira territorial remodelada e máis competitiva. Pasouse de 7 equipos a 12, entre eles un do Bierzo. Máis partidos e máis interese dende xa mesmo. O seguinte precisamente será ante os bercianos no campo de Ponte Boeza. Pero antes de que os maiores saltaran o céspede, houve un aperitivo que deixou un gran sabor de boca aos ferroláns. O equipo cadete estreouse de forma inmellorable, derrotando os ingleses de Vilagarcía por un apretado marcador de 19-17. Agora será o turno para que o resto de categorías da entidade reclamen o seu protagonismo tamén e nos brinden de novo un bo ano de rugby. E outra competición que arrancou o pasado sábado foi a división de honra B de baloncesto en cadeira de rodas. Ali debutou o Basquetmi Ferrol no pabillón de Ensanche e o fixo da mellor maneira posible, con triunfo claro e contundente, 56-21 ante os Rangers de Valencia. Un triunfo e unha diferencia que lle permite ao equipo de José Val ser líder desta categoría tras a primeira xornada. Tras unha pretempada que foi de menos a máis, o Aveconsa Basquetmi Ferrol afrontou o pasado sábado o inicio do importante. O pabillón do Ensanche acolleu o debut do cadro departamental un ano máis na división de honra B, a segunda categoría do básquet en cadeira de rodas nacional. Un ano que afrontan con moita ilusión tras a gran campaña pasada que realizaron. E o certo é que a cousa principiou ben. Victoria da escadra adestrada por José Val, que superou por 35 puntos de diferenza, 56-21, os Rangers de Valencia. Precisamente esa renta lle permite aos ferroláns liderar a clasificación tras a primeira xornada, algo que non pasa de ser anecdótico nas alturas de tempada na que estamos, pero que sempre gusta. Cando falamos de dominio total, o dicimos literalmente. O Basquetmi venceu nos 4 parciais e foi aumentando a súa renta de forma progresiva. Saíron moi enchufados os nosos, conscientes de que a xornada inaugural sempre máis propicia para as sorpresas. Foron intres de xogo efectivo en ataque e unha defensa que complicou moito as cousas aos levantinos. O cuarto inicial pechouse cun 15-5 favorable aos locais. Os seguintes 10 minutos seguiron pola mesma senda. José Val tirou do banquiño, moveu os seus homes, feito que non se notou, quizáis só un pouco na parcela ofensiva. Camiño dos vestiarios, o partido tiña clara cor ferrolán, co marcador de 26-9.
Se os valencianos querían meterse no partido, estaban na obriga de poñer máis sobre a pista, pero non o fixeron. De feito, incluso baixaron os brazos na reanudación, tamén polo xusto de rotacións co que viaxou ata Ferrol o conxunto levantino. Foi un período plácido para o Basquetmi, que seguiu o seu metendo 11 puntos máis de distancia. Así pois, os derradeiros 10 minutos só serviron para que o míster local repartira minutos e fixera debutar a dous rapaces do Basquetmi, Adrián Rañales e Adrián Lorenzo, dous xogadores de canteira que só levan uns meses adestrando co equipo, pero que deben ir formando o relevo xeneracional. Os dous cumpriron con creces o seu cometido e axudaron de forma activa a deixar no luminoso o 56-21 final. No apartado estadístico, moito traballo de equipo nos locais, entre os que destacou Pedro Paz, autor de 20 puntos. Así pois, con ese máis 35 de diferenza, o Basquetmi o líder desta división de prata. Foi unha xornada onde venceron todos os locais, o que demostra a importancia de xogar na casa onde contas con máis efectivos. Foi este un pasiño máis do Basquetmi hacia o seu obxectivo un ano máis, a permanencia, un paso que buscarán agrandar no seu seguinte compromiso. Tocará coller estrada e manta para viaxar ata Almería. Ali agarda o Cludemi con ansias de obter o primeiro triunfo. Gañar fora de casa está caro, pero coa moral a tope, os ferroláns o intentarán. Baloncesto, primeira división, porque xogou de novo o Recimil a terceira xornada, segunda saída consecutiva e segunda derrota para o equipo de Ricardo Aldrei. Foi en Ourense ante o campus ourensán por 76-73, nun partido onde os nosos ben puideron vencer, pero foron victimados seus erros propios que lles privou dun triunfo bastante factible. Na casa intentarán retomar a senda do triunfo este mesmo fin de semana. Dúas saídas consecutivas frearon as boas sensacións que o Clube Deportivo Recimil deixara na xornada inaugural. Dúas saídas que foron sinónimo de dúas derrotas. A primeira en Lugo, a segunda, máis recente, en Ourense. O campus ourensán superou os nosos nun apretado partido por 76-73. Os departamentais chegaron a gozar incluso dun intento a desesperada por forzar a prórroga, pero certo é que os das Burgas levaron a iniciativa durante gran parte do choque. E non pola súa maior calidade, precisamente, foi máis ben por erros do Recimil. Perdas de balón e porcentaxe nos tiros libres semellan as principais asignaturas pendentes que máis urxe solucionar se non se queren regalar máis partidos e marchar a casa cun mal sabor de boca. A tónica antes do descanso foi esa, un rival que facía as cousas ben e outro que erraba en momentos puntuais. Aínda que houbo unha pequena mellora na porcentaxe de tiros, tanto de 2 como de 3, o Recimil non era quen de pechar o seu rebote, concebendo segundas opcións de tiro Ourense, que non as desaproveitou. Nestes intres, os de Ferrol tamén principiaron a desaproveitar tiros libres, ata 20 desperdiciaron os homes de negro, con especial importancia nos momentos decisivos. Pese a todo, a diferenza ao descanso era de só 8 puntos, 41-33, deixando todo aberto para a segunda metade, o pouco que o Recimil fixera as cousas un chisco mellor. E con esa mentalidade saíron dos vestiarios, obligados a remontar, xogaron os seus mellores minutos, apretaron en defensa tapando vías de anotación e se mostraron máis dinámicos en ataque, anotando con maior fluidez. Como resultado de todo isto, os rapaces Aldrei conseguiron igualar o marcador e incluso chegaron a situarse por diante na recta final do encontro. Os departamentais mandaban por 3, tiñan tiros libres ao seu favor e todo isto con pouco máis dun minuto de xogo por diante. Pero os tiros libres de novo foron a súa condena. Unha perda de balón inoportuna rematou por finiquitar o partido e a tripla intentada por César Piñeiro dende o centro da pista para levar a contienda o tempo extra era xa tentar demasiado a fortuna. 7-6, 7-3 e viaxe de volta coa sensación de oportunidade perdida. Botando unha ollada aos números ferroláns, hai que salientar a Piñeiro con 19 puntos e a Samuel Penín, que aportou 15 no xogo interior. Pero os números que hai que ter en conta son eses 19 rebotes ofensivos permitidos, máis de 20 perdas e 20 tiros libres a favor que quedaron no limbo. O Recimil tratará de solucionalos na cita de mañá no pabillón Gómez Nolla de Caranza. A partir das 6 da tarde recibirán o Rosalía de Santiago, adversario que non sabe aínda o que vencer e leva un balance de 0-3. Prohibido fallar, polo tanto, e obrigado a sumar un triunfo que dé máis tranquilidade.